Moi bo día a todas e todos. Estamos pois unha xornada máis cunha presentación do Partido Solidario que, como sempre digo, é a parte da colaboración e do patrocinio que temos dende a Vicepresidencia da Diputación co Clube Baloncesto Breogán, que as dúas entidades máis orgullosos estamos, non? Creo que tanto o clube como a Diputación como institución temos unha obriga de utilizar os nosos altofalantes para dar a coñecer todo o traballo de un montón de asociacións que hai na nosa provincia que están a facer un traballo envidiable, e hoxe acompáñanos a plataforma pola diversidade funcional infantil da comarca de Sarria. Ademais, eu estou doblemente contento, non? Acompáñame unha veciña, compañeira desde nenos, falábamos agora, entón, tamén doblemente orgulloso de dar ese altofalante a unha plataforma que se creou hai pouco, pero que xa é moi activa, moito traballo feito e siguen traballando. Unha entidade constituída, como decía recentemente, con pais de toda a comarca de Sarria para sumar forzas para conseguir a inclusión real das nenas e dos nenos con diversidade funcional. O deporte, como falamos moitas veces, é unha ferramenta fundamental para lograr esa inclusión real, porque o deporte protagoniza unha gran parte do tempo de ocio de todas as persoas, ben porque practican, ben porque o siguen, como siareiras ou siareiras. Falamos con moita razón da inclusión no ámbito educativo, no ámbito laboral, pero creemos que tamén é interesante poñer o foco nos tempos de ocio, nos espacios de socialización, que son moi importantes para a calidade de vida das persoas, especialmente na infancia. Noelia tenme contado personalmente en alguna reunión a importancia de adaptar cousas tan comuns para outros como son os parques infantiles, incluso ter espectáculos culturais adaptados a todas as diversidades funcionais. E, creo que o traballo que está a facer diversa por aqueles que programamos ou temos responsabilidade nos espacios comuns, nos demos conta desas realidades distintas, eu creo que é moi importante, así que agradecerlles que estén a facer ese traballo, que non sempre é fácil, axudar a familias que lles toca lidiar con esta situación. E nada, xa lle dou a palabra a Noelia para que nos conte un pouco a actividade desta plataforma. A nosa plataforma, en que traballamos e que poñemos o foco, agradecer tanto ao Clube Breogán como á Vicepresidencia por pensar en nós e darnos esta gran oportunidade para visibilizar a nosa labor. A plataforma de diversidade infantil da comarca de Sarria, fundámola hai ano e medio aproximadamente, e o que buscamos como en tres liñas. Por unha parte, servir de apoio a familias da diversidade funcional, apoiándose en temas de dúbidas respecto á educación, legais ou sociais. Tamén traballamos moito mano a mano ca administración levamos traballado, por exemplo, para adaptar os parques da nosa comarca, tanto en Sarria, por exemplo, ou en Samos, para que todos os nenos e nenas teñan dereito ao xogo. É dicir, sempre o que buscamos é que partir da normalización das cousas que debe participar toda a sociedade e todos os nenos e nenas independentemente das súas capacidades. Entón, adaptar eses espazos e tamén adaptar as actividades. E, por outro lado, levamos unha labor de visibilización e concienciación e dar a coñecer a discapacidade infantil e a diversidade funcional. E iso facémolo a través de charlas en centros educativos, contacontos ou exposicións para chegar á cidadanía en xeral e, sobre todo, aos nenos e nenas desde a primeira infancia, para que o que é normal, que hai nenos diferentes, con diferencias, todos somos diversos, dar a coñecer desde o inicio da vida. É fundamental, como decía Efrén, a parte tamén como que nos une o baloncesto, o deporte inclusivo, o deporte adaptado, o deporte para todos, que todos podamos participar, independentemente das capacidades de cada un. E iso o Club Breogán está apostando por facelo así, tamén a Vicepresidencia, que pedimos que siga sendo así, igual que nun partido tan importante se visibilice que é fundamental que as persoas, todas e cada unha de nós, poñamos o noso pequeno grao de area para facer unha sociedade realmente máis inclusiva e, por iso, máis solidaria e xusta.
siempre agradecer a la vicepresidencia de la Diputación de Lugo que nos permita pues, seguir trayendo esas entidades, esas plataformas que hacen de esta sociedad un sitio mejor. Hoy tenemos con nosotros a Diversidad Infantil, representado por Noelia, y para nosotros, como siempre digo, hay muchas asociaciones, muchas entidades que llevan mucho tiempo trabajando, pero también hay otras que han empezado relativamente hace poquito y que quizás sean las que más visibilidad necesitan. En este caso, pues os dedicamos un partido muy especial, que como es el partido contra el Real Madrid, un partido en el que esperamos que tengáis toda esa visibilidad que merecéis, que tengáis todo ese reconocimiento a ese trabajo de casi 2 años que hacéis día a día, pues para una causa que creo que es muy necesaria en nuestra sociedad, y sobre todo pues, al final los niños son esas personas más vulnerables de la sociedad y más aquellos que tengan algún tipo de capacidad distinta al resto. Al final todos tenemos nuestras propias capacidades, pues sobre todo que se sientan incluidos, que se sientan integrados, y ahí vuestro trabajo yo creo que marca la diferencia, y ojalá que podáis seguir realizando ese trabajo durante mucho más tiempo. Nosotros desde el Club Baloncesto Brogan estamos orgullosos de seguir formando parte de estas iniciativas porque sabemos realmente de la importancia que tiene, aunque para mucha gente pasen desapercibidas. Solo los padres o son las familias que tienen pues, algún familiar con una discapacidad, pues saben lo difícil muchas veces es, ¿no? Pues que sus hijos, sus hijas tengan una integración plena. Y nosotros a través del Club Baloncesto Brogan como de la Fundación pues estamos llevando muchos programas a cabo pues, para que cada vez normalizar estas situaciones en la sociedad y sobre todo pues, para tener cada vez una sociedad más justa. Entonces simplemente agradeceros Noelia vuestro trabajo. Este domingo pues vamos a daros todos los recursos que necesitéis para hacer visible vuestra plataforma y ojalá pues sea el mejor partido posible y sobre todo vosotros tengáis esa recompensa que merecéis. Muchas gracias. E dicía Noelia, pois non é un partido calquera, un desos que está marcado pois, no calendario desde o principio de tempada, por tanto, ese alto falante que falamos pois, vai ser dos con moitos vatios, cousa que merece esta asociación, e nada, animar a todos os aficionados e aficionadas a que vayan o domingo a disfrutar dese partido, non? Unha vez conseguida a salvación, pois xa a disfrutar e a mirar cara arriba, e a Noelia e a Diversa dicirle que sabe que ten unha man tendida da Diputación de Lugo, non é a primeira vez que colaboramos, xa houve algún proxecto con a rede museística, e nos aí pois, temos a man tendida para ir facendo cousas e tamén como administración, como decía na primeira intervención, para aprender, non? Eu creo que tanto a cultura como o deporte son dous eixos que poden facer moito por a integración, pero para que fagan dese motor hai que bueno, pues, comprender as necesidades e facer esforzos para adaptarlos, e aí temos a nosa man tendida para andar ese camiño. Moitas grazas.